Hoxe imos facer xabón polo método tradicional. Necesitamos aceite de oliva, aceite de coco e sosa cáustica e auga. Tamén precisamos unha balanza e unha batidora. Temos que ter cuidado coa sosa e nos proteger cunas gafas e cunas luvas. Para preparar o xabón axudámonos dunha calculadora de saponificación. As cantidades que precisamos son aceite de oliva 500 gramos, necesitamos aceite de coco 100 gramos, sosa cáustica 79 gramos, auga 204 gramos. Coa balanza pesamos esas cantidades. Bueno, vale. Preparamos a disolución de sosa engadindo con cuidado a sosa sobre a auga. Esta é unha reacción que desprende moito calor. O aceite de coco solidifica facilmente. O quentamos ao baño María para facelo líquido. Engadimos aceite de oliva ou aceite de coco. Botamos con cuidado a disolución de sosa sobre os aceites. Mesturamos coa batidora nunha velocidade baixa ao principio. Imos aumentando a velocidade con cuidado de non salpicar. Protexémonos coas... Cando se alcanza o punto de traza, engadimos un pouco de canela para dar aroma. Botamos a mestura nos moldes para que se complete a saponificación. Péndulo, sí, eso es un péndulo. Qué rico. Rico, pero... Despois de 24 horas desmoldamos e deixamos curar os xabóns un mes. Tamén podemos facer xabón de fregar con aceite usado, evitando así que contamine o medio ambiente. Ai, mira, que se rompe. Estoy desmoldando un jabón de canela. Bien, bueno, tiene que secar un poco porque está... Ahora hai que deixalo curar un mes. Un mes. Sí. Y luego nos das uno, así para... Claro. Hay que probarlo clásico. Para el último.